O lema da aplicación de citas Hinge é deseñada para ser borrada. Eu descarguei Hinge no 2022, cando estaba de viaxe en Londres para visitar unha amiga. Vin a un rapaz que me pareceu monísimo, mandeille unha mensaxe e un mes máis tarde borrei Hinge para non volver a descargar nunca máis. Isto non é publicidade para Hinge, por certo. Aparentemente modificaron o algoritmo e agora a aplicación é infumable. Pero sí que lles teño que agradecer que comigo cumpliran a súa promesa, porque coñecer a Aaron foi unha das cousas máis importantes e especiais que vai a pasar na miña vida, creo. Somos unha parella bastante normal, diría eu. Gústanos ir ao cine, probar comidas novas, gústanos xogar a xogos de trivia, cocinar xuntes, ir a museos. Listen, this is like... It's like you're recording those videos that the hero of the movie watches of his dead wife. Rímonos moito. Rímonos todo o tempo. Xogamos como crianzas. Estamos a punto de rematar Avatar, The Last Airbender, e Aaron ainda non a vira, é unha das miñas series favoritas. E danos un pouco de mágoa que se acabe. Temos un plan nunha semana para ir ao cine a ver Long Day Closes, unha das súas películas favoritas. A semana pasada, miñas primes, sobrinhas e máis eu fomos a visitalo a Londres e fomos aos xardíns botánicos e comemos pho e fish and chips. Aaron e máis eu somos unha parella normal de todo. Excepto que nos casamos sen vivir antes xuntos e que actualmente estamos nun matrimonio a distancia. Xa sei, que tolemia máis grande, que deberíamos ternos ido a vivir xuntes, que a convivencia é moi dura, casar é unha decisión moi grande. Quen se lle ocorre? Quero deixar claro que a nós nos tería encantado esperar un pouco máis para casar, 2 aniños así de convivencia e tal, pero é que... Brexit deal. Forward on Brexit. The or no Brexit at all. To bring Brexit to a Brexit deal. Non nos deixan. I'm not content to be with you in the daytime. Hai moita xente que non entende moi ben por que o Reino Unido abandonou a Unión Europea. Así que lle pedín a Aaron que describira o proceso desde a súa perspectiva. Técnicamente, todo comeza no 1973, pero para non enrollarnos demasiado, imos comenzar en 2013. Desesperado por recuperar votos do Partido de Independencia do Reino Unido de Nigel Farage e baixo a presión do contingente vocal de euroscépticos do seu partido, o primeiro ministro conservador David Cameron comprométese a darlle ao pobo británico o referéndum sobre a pertenza á Unión Europea. En 2015, os conservadores gañan as eleccións xerais por unha escasa maioría e David Cameron cumpre a súa promesa. Estableces unha data, o 23 de xuño de 2016. O que segue é ata demasiado previsible. O aire está contaminado con desinformación, as autoestradas atascadas de autobuses con eslóganes que prometen redirixir 350 millóns de libras de contribucións da UE ao Servicio Nacional de Saúde ou ao NHS. £350 million a week we send to the EU, which we will no longer send to the EU. Can you guarantee that's going to go to the NHS? No, I can't. O Instituto de Estudos Fiscais califica a cifra de absurda. Boris Johnson, exalcalde de Londres e figura da campaña Leave, mete merda de viva lumes. O populismo, a retórica antimigrante e a xenofobia pasada de moda son as armas preferidas. A xente está enfadada, sen un duro, e busca un chivo expiatorio. Polacos, húngaros, indios... Os chamados Remainers, partidarios da permanencia, pronuncian homilías sobre a estabilidade económica e o comercio internacional. Nada diso funciona. Chega o día. O electorado británico vota a favor de abandonar a Unión Europea por unha marxa extremadamente estreita, un 51,9% dos votos. David Cameron dimite, deixando un gato morto na porta de Theresa May e fuxindo para escribir a súa autobiografía, cuxas primeiras edicións ainda se poden atopar nas estanterías das mellores librarías. Hai incerteza na fronteira irlandesa. Resulta que ninguén tivo en conta que os ingleses tomasen unha decisión que desestabilizaría esa delicada paz alcanzada no acordo de Venres Santo. O que segue son anos de caos e aínda continúan. Non hai máis que ver o xa infame discurso de Keir Starmer na illa dos estranxeiros. O Reino Unido está máis illado que nunca e depende da boa vontade de Donald Trump. Lembro ben o día da votación. Tiña 17 anos, o que significaba que era demasiado novo para votar. Aínda penso niso. Por que pasou? A verdade é que non son politólogo. O académico Paul Gilroy describe a melancolía poscolonial, unha nostalgia polos días felices do Imperio e a conquista imperial,
cando o dominio británico era un coloso todopoderoso, deixando pegadas profundas a onde pasaba. Xamaica, Kenia, India, Australia, Palestina. Hoxe, a situación é bastante diferente. O Reino Unido é un portaavións cun país adscrito, un estado vasalo menor, unha terra desolada e desagradable que chora a morte da súa relevancia internacional. As nosas industrias vendéronse mellor postor e o Mar do Norte foi desangrado. Os nosos prezos de enerxía están entre os máis altos de Europa e, se és novo, as túas posibilidades de mercar unha casa están entre pouco probable e que che fodan. E, por desgraza, a cultura británica dominante é tan empobrecida, tan racista e tan carente de ideas novas que creou un baleiro. E é aquí onde esa nostalgia, esa ansia polo pasado supremacista branco do Reino Unido, feito de incautación colonial e asasinato en masa, pode arraigar e atopar un fogar nas mentes do pobo británico. O Brexit foi un erro. Pero non foi un erro inexplicable. Fixeron o posible décadas de políticas de dereitas que convenceron aos británicos de que a verdadeira razón pola que non se pode conseguir unha cita médica é a inmigración desenfrenada, e non porque o NHS estivese insuficientemente financiado de forma estratégica. Unha cultura mediática que se deleitaba na iconografía do imperio, que se resistía a calquera movimento para facer reparacións polo seu reinado de terror internacional, e lle dicía a súa audiencia que os británicos eran un caso excepcional, que o espírito da Segunda Guerra Mundial podía axudarnos a superar calquera cousa, mesmo a través da crecente desigualdade de riqueza e o conflito de clases do capitalismo tardío. As reglas normais que se aplicaban aos alemáns, aos franceses e aos italianos non se aplicaban a nós, éramos especiais. Éramos o país de Spitfire e de Vera Lynn. Entristéceme, porque nada do que aconteceu os últimos 10 anos estivo predestinado. Non foi programado por ningunha máquina de escribir cósmica. Sucedeu como resultado de eleccións deliberadas, feitas por seres humanos. Parafraseando o filósofo político David Graeber, o mundo é algo que facemos nós. Poderíamos facelo de outro xeito moi facilmente. O Brexit foi un desastre provocado polo home, pero as cousas poderían e poden ser diferentes. Teño que crelo. Cando se anunciou o resultado do Brexit, eu estaba en segundo de carreira de Dereito Internacional e Europeo en Groningen, en Países Baixos, así que me tiven que comer moitos debates sobre as súas posibles consecuencias e ramificacións. O que naquel momento non me podía imaginar era que me fora impactar tan directamente. Non me esperaba que eu, a forma na que teño de xestionar a miña relación, fora ser unha das consecuencias e ramificacións do Brexit. Para poder vivir de forma legal no mesmo país que Aaron, ambos temos que ter a capacidade legal de poder traballar e cobrar un soldo no mesmo país. Por razóns que son un asunto noso, e que estou ata o carallo de litigar con xente que nunca estivo nesta situación, agora mesmo o país no que Aaron e máis eu pretendemos vivir xuntes é o Reino Unido. No Reino Unido eu non podo traballar. Actualmente podo visitar como turista ata 6 meses en total porque teño a recentemente aplicada Electronic Travel Authorization, ou ETA, que ten validez de 2 anos e custa sobre 19 euros. Malve editor al aparato. Esta parte ia ser infumablemente longa. Ia explicar todos os visados que se poden usar para vivir no Reino Unido e porque non podía optar a cada un deles. E despois, bueno, unha rayada absolutamente aburridísimo. Polo tanto, agora vou resumir no seguinte. O visado ao que eu podo optar por 1000 razóns é o visado de familia. É o Family Visa. Eso é todo. É un visado de reunificación familiar. É o que nos resultaba máis fácil a min e a miña parella. The end. Fin. Mi madriña. É que igual aforreinos ahora unos buenos 5 minutos de chapa. Nada, un saúdo a todos. Para poder optar a Family Visa, Aaron e máis eu tiñamos que ser familia. E, polo tanto, tivemos que casar. Non foi moi romántico. Estivemos varios meses considerando as nosas opcións, pensando en se casar ou facernos parella de feito, ata que un día lento no traballo me puxen a investigar en Reddit. Ambos estábamos de acordo de que se nos facíamos parella de feito por razóns que, de novo, e fago este disclaimer, porque na miña experiencia moita xente é moi atrevida a hora de opinar neste tema, son asunto noso, exclusivamente noso. Sabíamos que queríamos casar máis tarde. Ese mesmo día tivemos unha conversa de teléfono na que decidimos que ese sería o noso camiño a tomar. Decidimos casar antes de solicitar o meu visado de residencia, xa que as nosas investigacións tamén nos comunicaron que sería máis sinxelo que nos concederan a Family Visa se xa estábamos casades. Pero claro, para casarse vai falta outro visado. Neste caso, o visado de matrimonio.
En setembro de 2024 comezou a miña excursión no mundo de solicitudes de visados. Primeiro, pasamos o mes de setembro recollendo documentos e preparándonos para a solicitude. O 3 de outubro subín todos os documentos que preparei durante setembro á páxina do Centro de Solicitude de Visados. Estes foron os documentos que subín. Proba de residencia, o contrato de alquiler no sitio no que vivía eu e o contrato de alquiler no sitio onde vivía Aaron. Proba de traballo, traducción certificada do meu contrato laboral. As traducións certificadas que necesitei acabaron costándonos sobre 400 euros. Proba de ingresos, traducción certificada de 3 meses de nóminas. Proba de fondos, cantos cartos tiña no banco e un plan de orzamento detallado. Neste plan puxemos de todo, desde as flores para a boda ata os zapatos de Aaron e a comida que íamos comer na fin de semana da nosa boda. Proba de planificación da boda, confirmación de pago dos voos e do lugar da boda, correos electrónicos coa oficina de rexistro de Hackney. Tivemos que pagar todo para a boda antes de saber se nos permitirían casar. Proba de relación. Isto é o que máis extraña a xente, pero é que actualmente o goberno británico ten na súa posesión 3 capturas de pantalla ao mes por cada mes de relación entre Aaron e máis eu. Tamén precisaba unha liña de tempo da relación, cando nos coñecimos, cando Aaron me veu visitar por primeira vez, fotos nosas en Roma, no cine, na Coruña, no meu coche. Unha declaración persoal de cada un de nós na que prometíamos estar moi namorades e que queríamos estar xuntos para sempre. Que é certo, pero... Why film me? Vaya por Dios. You look very cute. Okay. O 4 de outubro tiven a miña cita biométrica, tiven que viaxar a Madrid cos seus correspondentes gastos. Finalmente, o 24 de outubro recibín o pasaporte de volta co visado de visitante para casar. Este proceso costou unos centos e centos de euros. En cuestión de custos, non é nada comparado co Family Visa. Porén, non podo falar de emigrar sen facer espazo para un par de puntos. Señor Sánchez, ¿por qué siguen financiando la inmigración ilegal? Hai quen fala de inmigración como se fose unha choiva ácida que non para de caer. Unha enchenta que ven a rincar o que noso. Podería vir aquí e falar de argumentos máis utilitaristas, como preguntar en que consiste ese noso. En aldeas baleiras? Escolas pechadas? Hospitales sen médicos nin enfermeiras? Terras sen que nas traballe? Segundo o Instituto Galego de Estatística, Galicia perdeu máis de 200.000 habitantes nos últimos 20 anos. Máis da mitade dos concellos teñen menos de 5.000 veciños. Hai parroquias enteiras que xa non teñen nenos. E nos colexios do interior cada ano desaparecen aulas como se as levase a marea. Mentres tanto, a idade media supera os 48 anos, e un de cada 4 galegos ten máis de 65. Podería explorar o feito de que a pregunta non é se podemos acoller inmigración, senón se podemos sobrevivir sen ela. Pero, dedicar todo un vídeo a estes argumentos resultaríame deshonesto, porque vou ser sincera. Dame igual, dame exactamente igual. Non me pode importar menos ou absolutamente necesaria que sexa a inmigración para a supervivencia da nosa economía, porque nunca vou ver a unha persoa facendo exactamente o que fixeron os meus antepasados e, estadísticamente falando, os teus tamén, como unha ameaza ou un ataque á miña forma de vida. Que rápido esquecemos, non? Todas as árbores xenealóxicas de familias galegas teñen polas en Zúrich, en Bruselas, na Habana, en Bos Aires, en Londres. Galicia enteira é unha carta enviada ao estranxeiro. E, con todo, hai quen aínda se atreve a mirar con desconfianza a quen chega buscando o mesmo que nos buscábamos, unha vida máis amable, ou, no caso da inmigración de países do sur global, escapar da devastación provocada por Occidente. Sería intelectualmente deshonesto ter unha conversa sobre os fluxos migratorios actuais sen mencionar que teñen un claro antecedente. Chamábanlle colonización, pero era un saqueo. Agora chámanlle cooperación, o libre comercio, e sigue sendo o mesmo, un sistema deseñado para que uns vivan cómodos mentres outros pagan a factura cos seus corpos, ca súa saúde, cas súas terras. Poñamos exemplos concretos. Francia, co seu desdén aberto e descarado cara inmigrantes africanos, Théo indique une détérioration significative du climat. Pas du tout. Continúa a extraer rendemento das súas antigas colonias africanas. 16 países de África Occidental e Central usan o franco CFA, unha moeda creada no tempo colonial e controlada dende París. Iso significa que boa parte das súas reservas monetarias seguen depositadas no tesouro francés e que as súas economías dependen das decisións do Banco de Francia. Mentres tanto, empresas como Total Energies extraen o petróleo e gas en Níxer, Gabón ou o Congo, deixando migallas aos gobernos locais e contaminación nas súas terras.
Isto é posible grazas aos gobernos títeres colocados polas antiguas forzas coloniais que financiaron todo tipo de golpes de Estado ao longo da historia en países como Mali, Burkina Faso, Guinea, Níger, Chad, Honduras, Paraguai, República Dominicana, Chile, Irak, Irán, Indonesia. Bélxica, que fixo do Congo a súa propiedade privada baixo Leopoldo II, un dos xenocidas máis devastadores da historia mundial, continúa beneficiándose das súas riquezas naturais. En 2023, máis do 70% do coltán que chega á industria tecnolóxica europea pasa por intermediarios belgas. Ese coltán sae das minas congolesas onde traballan nenos e acaba nos móviles e coches eléctricos que o norte chama sostibles. Canadá, tan pulcre, tan democrática, é un dos países con máis empresas mineiras do planeta. Máis da metade de compañías extractivas do mundo teñen sede en Toronto ou Vancouver. Moitas operan en América Latina, en México, Guatemala, Perú, Argentina, e deixan tras de si montes abertos, ríos envelenados e comunidades desprazadas. Dos Estados Unidos non vou nin falar, pero é que España continúa a vivir da mesma inercia extractiva, só que agora disimulada baixo o nome de inversión. As súas grandes empresas eléctricas, constructoras e mineiras, Iberdrola, Repsol, Naturgy, Acciona, controlan sectores enteiros en Latinoamérica. En Perú, México, Argentina ou Chile, estas compañías españolas gañan centos de millóns de euros, mentras as tarifas soben e as comunidades locais denuncian contaminación das súas augas. Ao tempo, España segue a importar traballadores baratos de Marrocos, Senegal, Honduras, para coller froita, cuidar de anciáns, limpar hoteles. Porque digo yo que alguien tendrá que limpiar en sus casas, alguien tendrá que recoger sus cosechas y alguien, señoritos de Vox, tendrá que poner los ladrillos de las casas donde luego vamos a vivir todos los demás. Traballan sen contrato, sen dereitos, sen voz. Son a nova mateira prima. Forza de traballo barata, sustituíble, desbotable. O discurso oficial fala de axuda de desenvolvemento, pero o fluxo real sempre vai cara ao norte. Por cada euro que o norte envía en axudas, o sur perde 10 en impostos eludidos, extracción de recursos e fuga de capitais. Non hai poscolonialismo, só colonias disfrazadas de tratados comerciais. As rúas de París, Bruxelas, Madrid ou Ottawa están pavimentadas co cobre chileno, o cacao marfileño, o litio boliviano, a man de obra filipina. O norte vive no luxo enerxético, tecnolóxico e alimentario grazas á fame organizada do sur. E cando os corpos cansos dese sur cruzan o mar buscando un anaco do que axudaron a construir, o norte péchalles as portas, péchalles as fronteiras e chámalles ilegais. É que me cago! O que nos pasou a min e a Aaron, a razón de que aínda non vivamos xuntes, aínda que non hai nada que queramos máis neste mundo, é a consecuencia natural dunha retórica que rexeita a humanidade das persoas para convertilas en argumentos políticos e fontes de beneficio económico. A razón de que o goberno británico teña agora os meus whatsapps, a data na que Aaron coñeceu os meus pais, o prezo exacto do meu vestido de boda e de que vayamos a pagar en total, entre os dos visados, máis de 7.000 euros, é porque o goberno de dereitas dun imperio en declive precisaba un chivo expiatorio no que culpar as consecuencias da súa mala xestión política e económica e escolleu os inmigrantes. Dentro do que cabe, Aaron e Maseu témolo relativamente fácil. Así que, por que fago este vídeo? Persoas que teño falado sobre este tema que sei que comulgan ca idea de que a inmigración é algo negativo, persoas que teño discutido por usar elas linguaxe despectiva cara a inmigrantes, persoas que votan a partidos de dereitas, cando se enteran de en que consiste o meu proceso de emigración, indígnanse. Que vergonza, que injusto, que barbaridade, como vos poden pedir iso? Pero si Aaron e Maseu somos só dúas persoas que se queren. Eles pensaban que con casar xa chegaba, que xa poderíamos estar xuntes. Menudo despropósito. Eu isto non o soporto. Non podo soportar estes niveis de hipocresía. Non hai absolutamente nada que faga que o meu desexo de convivir coa miña parella sexa unha razón máis virtuosa ou máis válida para emigrar que buscar unha vida mellor, ou escapar dunha guerra, ou escapar de persecución política, que a miña razón é moitísimo máis frívola en comparación. A retórica política contra a inmigración é profundamente racista, xenófoba, antinatural e inhumana. É unha retórica política que precisa dunha visión do mundo ahistórica e antisocial. Pero que emigrar é humano. É tan humano como construir un fogar, como admirar a beleza dunha paisaxe, como bailar. E as galegas iso sabémolo mellor que ninguén. ¿Y el ramo? ¿Dónde está el ramo? Aquí, está aquí. Pues aquí vos.
A ver, que... Hai moitas cancións que me lembran o meu amor. Pero en concreto, hai dúas liñas da canción Coming to the Water de Mitski que me fan pensar nel. I didn't know I had a dream. I didn't know until I saw you. So would you tell me? Atopei un amor tan bo, tan amable, tan cheo de calor, de risa e de luz, que sei que non hai un universo onde non notaríamos o necesario para estar xuntes. Estaremos xuntes. Pero, ata que chegue ese día, e para sempre, Nigel Farage, go